Para iniciar a sesión, sí que podemos a esta sesión extraordinaria do 7 do Pleno do Concello da Rúa, nos empezamos do día na contra da documentación remitida, remitimos este primer de información ambiental especializada de ajuste, a revisión da prórroga do orzamento, a revisión dos estados presupuestarios do 2025, a revisión ambiental de execución orzamentaria do ano pasado, a información sobre o pago medio mundo do cuarto trimestre de 2024 e a informe de porosidade tamén do cuarto trimestre. Tamén quería dar conta, e que todo o mundo xa o coñece, da presencia alta de concellial de Luis Fernández Rodríguez, que se chama de conta no seu debate, mas que quería dedicar unha palabra a Luis Fernández Rodríguez, unha persoa que dedicou os 18 anos da súa vida a este concello, tanto desde o goberno como desde a oposición, e os anos dá moito para sí, porque 4 deses anos no posto de alcalde presidente da Corporación Municipal e que xusto, máis ben merecido por facer este reconhecimento por dentro de todo o pleno a súa persona de traballo que desenvolveu nesta administración todos estes anos. Non sei se os seus capazes que me quedan deste punto, non? Non vou falar de intervención. Bueno, eu simplemente só espero facelo igualmente, Bueno, nada, porque Luis llevo tiempo con él de un lado y del otro y ahí estábamos en el segundo, pero siempre estamos en la casa, ¿no? Para atender a la gente. Y todo esto vamos a dar comienzo a parte de resolución. Aprobación de actas anteriores, que pensamos en errata, no texto, estamos falando do expediente 1074, 1074, no texto aparece o órgano municipal colaborador de Camilán, que o servicio de biblioteca privada de los anenas e tempo de vencer, e o mesmo acontece no segundo punto do día, que aparece tamén o expediente 1074, que é o 75, e aí sería a ordenanza fiscal do Estado do mesmo servicio. Dito isto, non teño máis que personal, mas Bueno, sí, como nos conta esa rasga, eu simplemente claro que recordei na comisión que non vimos convocatorias, porque pedimos máis velocidade de charla por escrito, non me quixeron chegar esta convocatoria por escrito para este pleno. Con respecto ao trabajo de aquí, todo o que decimos de non se recolle na propia acta, vimos bastante escuetas sobre como que foi a ordenanza fiscal, un debate bastante intenso, para eso que era importante que se suponía os usuarios para a biblioteca e para o tempo de lecer, que casi unha cuota que se non se recolle nada ao respecto dese primer tan importante, sino que usaría, entendemos que non o a facer con esa costumbre, me gustaría que se hubiera posto máis en manifiesto que as comparacións que facíamos e incluso as propias intervencións do Luña que decía que claro, nos acabamos de un plan de ajuste que eu entendo que o que respostei, que a señora alcalde se respostei tamén con a xinta que non dependía dese plan de ajuste porque o Concello realmente tiña menos deuda e tiña máis ingresos. Por favor, no parar, porque siempre lo mismo tema. Si tengo algo que decir sobre casi no vamos a repetir, no vamos a repetir o debate que se hace en la plena. Non me estou repetindo, só dicindo que me gustaría que constase nada esa parte. Nada más. Que conste nada esta parte do debate. Sí, pero estou falando exactamente do que tiña que constar, non é? O que non vai constar o debate completo, porque os demais non necesitamos que conste o debate completo e a norma non obliga a que conste o debate completo. Se é unha expresión concreta que vostede mencionou e que conste, non hai problema ningún. Non vamos a repetir o debate do pleno anterior. Non estou repetindo o debate porque non estou entrando no debate. Estou dicindo exactamente está poniendo en la está poniendo vostede en boca palabras que non dixen. Entón, eu le reitero que se hai unha cousa que vostede dixo que está máis reflectida que diga e do que dixemos os demais non ten. Si vostede non o dixo, pois pode pasarme por favor que resultamos en varias ocasións e varias veces os plenos, as grabacións das cámaras que dixeron que tuveron,
non nos están facilitando. De feito, non sabemos se está grabando, se nos está grabando, dicemos que sí. Entón, nós temos a medida de demostrar o que estamos dicindo, pero faremos nas imaxes que volve a reiterar que nos las manden cuanto antes e a grabación de estos suspenos, incluindo este, si se supone que se está grabando, me dicen que sí, porque nos está metiendo por streaming, pero, por favor, para que non haxa este tipo de dúbidas ao respecto, pues gustaríamos poner as imaxes para poder despois demostrar o que decimos. E con respecto a eso, xa me importou, esperamos que se sea a mención de eso, entendemos que é relevante no debate e non consta nada. Para verificar, vamos a hacer una votación para votos a favor, votos en contra, repetimos votos a favor, votos en contra, 5 votos a favor, voto de calidad. Pasamos ao seguinte expediente, que pode reconocer a Judicial de Feitos, expediente relativo de integridad a comisión correspondiente a semana pasada, tal y como la comisión fue aprobada a favor de PSOE, Rúa y Ferrari, contra el Partido Popular, con esas facturas, todas las facturas que quedaban pendientes el año pasado, facturas que quedaban pendientes del 23, algunas de ellas de final de año y otras de ellas que no se presentan en el tiempo de forma que nos organizamos. Una comisión, la mayor parte de ellas referidas a un servicio de tanto del alumnado público como de la iluminación de disciplinas. Bueno, vuelvo a reiterar, como dixen na comisión, que nos facilite, por favor, as facturas as que se supoñen que entraron fora de plaza, ademais, o detalle de facturas completo, por favor, e decir que, bueno, o primeiro recorte desta comisión de deudas son 79.790 euros, se non me equivoco, con 20. E pois hai outro listado de facturas nos que nos chama bastante atención determinados conceptos que me gustaría que nos explicaran. Vemos un servicio de catering de Ruabo que presta a empresa Mantesí, que ascende a 2.310 euros. Nos tomamos dese servicio que non nos parece unha cuantía que se ajuste o que observamos aí. Eso é o punto número 1. Despois, con respecto á factura de Iván Elisa Montal, si temos que decir que o importe en ese momento con o Servicio de Limpeza de Centro de Saúde de noviembre de 2023 ascendía a 1.351 euros. Eso que costaba a limpeza do Centro de Saúde nesa fecha, no noviembre de 2023. Nos, a raíz de que vimos esta factura, vimos outra de outra empresa que se activouse a limpeza, chamamos a primeira empresa para consultar a ver que pasara co servicio de limpeza. Xa digo, en noviembre de 2023 e diciembre de 2023, que son as facturas que aparecen aquí relacionadas, estes profesionales cobraron toda a limpeza de saúde en 331 euros, que se Dios quer nos ahorraremos cando se va ao centro de saúde. Pero constanos el mandou-nos de feito unha carta a propia empresa donde a señora alcaldesa le comunicaba que tenía que deixar as súas funcións o 31 de decembro. Tenía que deixar a empresa o 31 de decembro. Vemos que desde noviembre hasta octubre, noviembre, que son as facturas que se da deuda do ano 2023. Non se lle paga o que se da deuda, estamos pagando un mes, un ano e pico máis tarde, mándase cesar o servicio ca intención, según vostede, de que vai a concursar este servicio e que vai a facer unha serie de un concurso para forrar nestes costes deste servicio, e resulta que nos atopamos no mesmo listado, non con a factura de Mantesí a facer este servicio de limpeza, e a factura ascende a 1.578 euros. O sea, 242 euros máis o mes
porque limpar o centro de saúde, unha empresa que a outra, pensando nesta empresa, que facía máis barato, e unilateralmente, evidentemente, porque así comunica o Concello para fazer un concurso que non se fai, e pagando o servicio 242 euros máis caro, que supoñen uns 3.000 euros ao ano. Entón, a que se debe este cambio? Porque se encarece este custo, é porque non se fixo ese concurso, yo que se pretendía era que ese concurso aforar custos do Concello. Despois chamamos tamén por esa atención, tamén deste mesmo proveedor, unha factura, varias facturas da Bacofesta, que temos como a raíz deste un informe detallado dos custos da Bacofesta das festas de verano, porque observamos que Mantesir factura, por un lado, escenario, generadores, baños de carpas para as festas de verano por 9.500 e pico euros, nun caso, e despois aparece outro servicio de 12.116 que dice, así de forma genérica, despois abrimos a factura para ver se nos aparece detallado, servicios complementarios para la Bacofesta 2024. O sea, por un lado, 9.000 e pico euros e por outro lado, 12.128 euros. Hai que fazer constar tamén que esta empresa ou alguna desta rama de empresas pois fixo tamén a explotación dun restaurante nesa Bacofesta e que se adjudicou de forma directa. O sea, permitiuse explotar o restaurante de forma directa e supoñemos que gustaría, ya de fazer o traballo, que está sendo rentable. A parte da rentabilidade que ayuda ao restaurante, recibiron, por un lado, por escenario, generadores, baño e carpas para a Bacofesta, 9.000 e pico euros e despois 12.000 euros a máis. E, pois, con respecto á Bacofesta tamén, de mantenementos da Berza, un concerto, tributo a Hombres G, que tamén me gustaría que nos indicaran, porque este concerto costou 8.258 euros, non se está dentro do precio de mercado, pero podemos mirar, pois tamén nos parece excesivo. Despois hai un servicio que tamén se encarece, que corresponde á electricidade de Gabreus, non porque se encarezca por non falar do traballo, me refiro que isto ven a raíz de levar as festas para acá, para o campo para o Guirón. O sea, levar as festas por o campo de Guirón supón unha inversión que antes non se facía en coste de movimento de instalación de focos, para os mismos equipos, pero que sepa e que quede constancia de que uns dos gastos a maiores, que supón que tamén entrará o tema de preparación de terreos, que preparar parkings, isto supón que será a iluminación deses aparcamientos para que estén iluminados, pero encarecese a maior do que o gasto das propias festas, que xa se encareceron dos grupos extraordinarios que se levaron a maiores das propias orquestas, encareceuse en 2.900 euros, que pongo aquí, menos pequeniño, 2.922 euros. Non discutimos o custo, si que discutimos porque eso genera os gastos a máis no Concello e a banda do Roxón, además que tuvamos incluso a biblioteca do tempo de lecer, pois estamos falando de 3.000 euros máis de limpeza, 3.000 euros máis do gasto de electricidade para ese tema, e pois tamén nos parece ser que queremos detallar esta factura que se proporcionou neste custe un servicio aos propios hosteleros que estaban ali, que se puxeron ali con un gerador, un gerador nun cuadro especial, non sei que máis amados. Entón, chamamos a atención nesta factura maiores e depois, con respecto a outra, que vemos que se fai unha limpeza tamén por a empresa Mantesir, de biblioteca de septiembre, por 1.225 euros. Cuando hai unha factura no reconocimiento extraordinario de deuda da anterior listaxe, que por 1.565, escasamente 300 euros máis, fixeron, según detalhe aquí, biblioteca, guardería, pabellón e cine. O sea, non sabemos, e queremos preguntar se queren tamén o custo da limpeza da biblioteca durante estes anos.
por último, entonces son empresarios de alusión, siguen se reiterando as facturas por 1.573, como xa decimos, viene costando 1.205 euros. Por último, nada máis. En principio, salientar esos detalles que vimos así un pouco pues, o tema de que se cesa unha empresa sin pagar, para pagar máis rápido despois, se le diga que vaya porque se va a concursar. Isto pasou o día 31 de diciembre de 2023, xa pasou ano e pico, non se concursou, e costa o servicio 300 euros máis, prácticamente 250 euros máis, prácticamente o mes, que no ano son 3.000 euros. José Vicente, por favor. A mí non me toca, tocalle os dones servicios. Ai, tamén me dice, claro, estamos en paz. A ver, estamos a falar de reconocimiento extrajudicial de feitos, que parece unha cosa moi dura e moi difícil, pero é unha cosa tan sencilla como pagar a quien se debe. Yo creo que más que maldecida y maldecida. Nada de lo que está diciendo el portavoz del Partido Popular, y espero que reflexiones tú y los demás. Pero lo importante de esto es que en la Comisión de Cuentas que tuvimos el otro día se pudieron pedir todas las explicaciones posibles. Lo que llevamos a la Comisión de Cuentas es aprobar la cuenta de 23. Que sepas que esta corporación aprobó también las cuentas del 22. Y las cuentas del 22 estabas tú al alcalde y no se aprobaron. Y las cuentas del 23, la mitad del ejercicio es tuyo. Yo no sé cómo vosotros no os dais cuenta que de alguna manera estáis impugnando la propia situación. Yo formaba parte de la corporación, no en tareas experimentales. Lo que tienen que hacer los concejales que aquí estamos sentados es un ejercicio de responsabilidad. Y decir, hay que aprobar las cuentas, hay que ser sincero con uno mismo y decir, oye, pues yo no sé ni quién es el señor Misa, ni siquiera nos puede ver, ni idea, ni estaba aquí en la corporación. Probablemente fue mi error no enterar, pero sí que había quejas sobre el servicio. En resumen, estamos intentando aprobar un reconocimiento extrajudicial de créditos para pagar desde suministros Ponferrada, que yo no sé cuántas veces venía facturas aquí, y todas firmadas por ti, y que ahí está. Entonces, hagamos un ejercicio de responsabilidad. Sabéis que el año pasado hemos perdido 900.000 euros de subvenciones. Sabéis que hemos tenido que devolver 500.000 euros de la operación de tesorería. Y sabéis que no hemos podido hacer ninguna operación de crédito. Y cuando digo nosotros, no digo nosotros. Nada más. Supongo que si os mantenéis en la votación en contra, pues cometéis un error. Ya está. Bueno, yo entiendo que se le debe pagar a quien se le debe, pues en su momento se reconocieron las facturas, pues se le paga. Es una responsabilidad de nosotros, vamos. Qué bonito teria sido, efectivamente, como dixo Vicente Solarte, se nos hubiera mirado a documentación de la comisión, que non engana, moitas das preguntas que fixo agora xa terían tido resposta ao propio Xoves. Porque para eso son as comisións, non? Para dar este tipo de cuestións. Eu lo que dixo era... Las facturas de la misa, porque aquí sí que me quedo para a organización sobre esta instalación, muchísimas queixas. Non unhas poucas queixas, muitísimas queixas por os servicios. Muitísimas.
además contrastadas con imágenes, con fotografías, los profesionais e las profesionais que traballan no centro de saúde, que chegou un momento que se querían plantar, porque entendían que el centro de con toda a razón común, que ten unhas condicións de higiene, de seguridade e de limpeza que non se estaban a satisfacer nin de longe, nin de longe. Por eso se retiró prácticamente inmediatamente los líderes de aviso a esa persona, que en realidad estaba sin contrato, que realmente podíamos aspirar un día para que teníamos que efectivamente sin contrato. Eu tampouco sabía que era esa persona, de feito, cando quixemos restituir, cando dixemos que deixara de resultados que non era esa persona concreto que tenía que estar, era unha persona desconocida que estaba facendo ese servicio. Solo coñecíamos as queixas do centro de saúde. As facturas subiron porque se aumentaron en euros, que se limpan aí porque se entendía que non eran suficientes. E sí, temos intención de sacar en empezar os servicios non só nos de saúde, sino nos demais servicios públicos a concurso. De manera que non vamos a fazer será por exemplo, vai ser será lote, que subirá de forma conxunta, de forma conxunta, pero a limpeza dos centros públicos, aqueles que non teñen personal propio, será a concurso, espero que ese día tamén venemos preguntando para a comunidade do servicio de axuda no fogar que decidiron ao pleno. Despois, no tema das festas, que os hai veces que insisten cousas, as festas efectivamente levaronse abaixo por unha cuestión básica de seguridade e iso implica unhas cosas. Entón, como había unha prioridade e un objetivo fundamental que era cumplir coa norma, e ademais o grau demostrou que as festas poden ser moi perigosas cando non se cumplen coa norma, e cumplindo coa norma tamén poden pasar cousas, por lo menos no que deste concello de Penda, pois se seguirá cumplindo coa norma e efectivamente eso inclúe, obriga a facer ali unha serie de instalacións, os gastos que a que unha realidade. Despois dixo da biblioteca, tenía que revisar que deixo de setembro, entón que hai derecha general que se vai a denunciar os servicios que se fan nos manipoles, que son a biblioteca, que antes de que empece o curso sempre se fai unha biblioteca máis en profundidade. Unha fai, neste caso, Montesir, outra fai Beatriz Antunes, que outra persona nos emite facturas, e as facturas se mira o cero, a factura da NET, a factura da biblioteca, a factura do Correspín e a factura da guardería, que de setembro serán uns anos, todas elas que no resto do ano, que se fai unha limpeza xeral de iniciar o curso. Despois, bueno, eu deixo a noticia que non dice nada, entón, eso é que non é recuerdo. Sí, vamos a ver. Eu entendo que a vostede quere poñer ese manifesto entre ese discurso, non mañá non podemos a función de oposición, e o que vemos é que se subiu o coste do servicio de 250 euros. 250 euros, nada máis. O sea, evidentemente, nos opuxemos, como queremos continuamente a que se fan as cousas mal neste concello, porque a normativa dice outra cousa, de feito tomaremos medidas ao respecto. O sea, que dice que é unha manía nosa. O sea, ven que acaba de todo isto. Non digo absolutamente manía ninguén. E dixeno sempre, ojalá a empresa, o dinheiro, o gane, pero cando se paga o concurso. Falando de que eu non de a documentación, eu volvo a repetir, e dixeno ao principio, a mí non se me mandaron os correos por escrito, reclamei en varias ocasiones. E vino que unha comisión e non se me mandou a documentación por escrito. E saben que eu non recibí a convocatoria da reunión que tuve de Codillo e que eu non pude asistir a esa reunión de Codillo. E despois preguntei por cousas do Codillo importantes para este fondo e me dixo que como non había quedado a reunión do Codillo, non as mesmas cousas tampouco, non me dixo, oiga, por mí, non veo este na reunión, pero na reunión falouse este tema. E o Codillo concursou deste xeito. Pero que pasa? Que se adjudican as piscinas a dedo, temos que decirlo. Que está de por medio Montesir, pois tenemos que decir nada. Ou non? Porque as piscinas o primeiro ano deron xa dedos. E o segundo ano tamén. Porque xa estaban traballando, xa nos mentirosos. E encima é que encima para defenderse que tengan mentido. Xa estaban traballando, no bar das piscinas, antes de que acabara a piscina. Uno cortado. Te pido, por favor, que fale do reo.
Las facturas, ¿veis facturas de esta empresa que está pagando? Pero ¿quién sacó Vale, entón, por favor, le pido que, una vez máis, vaya ao tema do debate. E, hombre, hai moitas facturas aí desa empresa que usted menciona das que pode falar. Que fale, porque están. Mire, eu falaría do que está no PEC se vino sin interpelar e coñecer unha mañana a unha empresa particular. E teño que respostar a eso, porque considero que como oposición teño derecho a respostar. Vale, e se ven a colación todo isto que estou dicindo, pois teño que decir tamén. Ou cando se fala mal neste concello non podemos decir nada porque é unha empresa de pouco, é porque ya temos máquina. O sea, queremos condicionarnos como oposición para que cuando estés conceden un contrato adentro, ou fan un código non se concurse, ou fan outras cousas, e cada que todavía para os servicios. Porque lembro que o código subir de 20 euros a entrada, de 19,95 a 25. E se viu situación en concurso, e estando posto 25 exactamente igual. Ya non nos emitimos explicacións do código. Entón, que culpa teño eu de que faga o código unha empresa ou outra? Eu que estou facendo, poñendo sobre a mesa, é o que está acontecendo neste concello. E teño dereito como oposición. E a mí non me ten que acusar de que me teño manía a ninguén. Porque eu estou actuando aquí como oposición ahora mismo. Tamén vi unha factura de excavaciones Naxo, de 1.000 euros, de un traballo que se fixo nas piscinas, que tamén a vou sacar a toda esa colación, e eu estaba facendo a miña función de oposición e sacou a empurros da piscina. A empurros se me sacou. Estaba o señor concejal ali, eu entrei na piscina sempre, sin ningún problema, nunha estación pública, nunha obra que non hai ningún tipo de señalización de que non pode acceder personas dañadas, ningún tipo de señalización, entón sácase na impulsión. E eu fui, me digo metros de tubería que se puxeron. E los días que estuveron aquí traballando. E sabe quanto sale a factura? Que negaron a indicar que Alvarás e nos dicemos que se como Alvarás, porque nos preguntamos que firmamos Alvarás. Non dixeron que Alvarás firmaba o señor concejal Fernando, e resulta que dixo que non pleno que non había Alvarás. E agora a factura ven por 9.000 euros. Non me fora que se contestaron. Bueno, só de por Alvarás sempre tuve aí. Só de memoria. De memoria, non sei que son máis novos. Que non recordo para nada de Alvarás. Nunca. Bueno, eu que estou a dicir é que a mí interpelouse por este tema, eu é que o único que estou poñendo vivo na mesa e pedindo explicacións, e se me deron por parte da señora alcaldesa. O señor Solana sacou o discurso que lle interesa a él e que quere sembrar en todos os aspectos. Pero a señora alcaldesa dixo que era por un defecto de servicio. Eu non o sei. Pero ela se me contestou, que dixo que había moitas queixas nos servicios non de nosotros somos Bueno, pues eso es. Entonces, si usted quiere, ese señor tiene que contestar porque comentó. Y a usted diré, si ya pone un servicio, ahora no nos gustan esas queixas. Porque tamén estaba limpando antes, que máis? Pediuse tamén presupuesto a Martesina de negar presupuesto para fazer o servicio de... Mire que manía de por nós, que fixemos sempre as ofertas, sempre as dimos a mismas empresas, do poco. E tuvemos unha ocasión de concursar, e de incluso ir a negociar sin movilidade. Como sabe a señora secretaria, hai que invitarlos especificamente. Mire que manía que temos nosas empresas. O que pasa que, debateando de unha maneira, de outra, hai moita diferente. E este señor pudo poñer o servicio de limpeza do centro de saúde e non fixo oferta para limpar o centro de saúde. Entrou este rapaz, esta empresa de limpeza misa que ten empregados, seguramente non como que queren para o centro de saúde, pero ten empregados. Eu digo que a nós non nos constan queixas dese servicio. E digo que na carta que manda a señora alcaldesa non pon nada respecto ao servicio. Non lle se mandou ninguna advertencia conforme o servicio estaba mal. O sea, non tiene constante ningún escrito que diga que ese señor fixo mal o seu servicio, o seu traballo. Pero sí que pon. O Consello aprobou ten previsto realizar todas as contratacións dos distintos servicios de limpeza nas diferentes dependencias municipais, así como naqueles espazos nos que ten responsabilidade de uso ou de calquera outro tipo mediante a apertura dun proceso público de contratación de servicios. Con este motivo, que é o que está exponiendo usted aquí, falo de que usted dixo e está dicindo, mire que fixo mal o servicio, hai moitas queixas, xa é o terceiro procedimento, o cuarto procedimento, e votamos. Non, usted puxo isto, que é o que estou lendo aquí. E depois puxo, con este motivo, en relación ao servicio de limpeza que vem prestando regularmente no centro de saúde de Agua, e considerando que non existe neste momento relación contractual, como ben dixo, de ningún tipo entre a empresa
que o Concello da Rúa, este Concello, comunica que a súa empresa cesará as funcións o día 31 de decembro. E o único que digo é que desde o 31 de decembro põe encima da mesa, porque nos saltan os morros, usamos esta documentación, é que este señor cobraba 1.200 e pico euros e outro cobra 1.500 e pico euros, o sea, 250 euros máis. E pido explicacións, nada máis, fixe a miña función, non é manía, nin é o discurso que usted quere propagar, nin decir, nin nada. Eu digo o que hai, e se hai cousas reiteradas, están pasando cousas que nos estamos observando, estamos facendo seguimiento, evidentemente, pois tamén o tenemos que decir. E se pasa na limpeza, pasará na limpeza. E se pasa no codillo, pasará no codillo. E se pasa nas piscinas, pasará nas piscinas. Entende? Pero sempre pasa en algún aspecto. É igual que lle digo o dos albaráns. Non se recorda dos albaráns, non se recorda dos albaráns, pero sí me acordo, porque me parece moi sanitable. Eu pregunto a que nos albaráns, me digan que vostedes, e despois pregunto que me digan que non hai albaráns. Pois xa pediremos, a ver se hai albaráns, pediremos por escrito. Diremos se hai albaráns, se non hai albaráns, e o detalle da factura, porque non sabemos os tempos que se metiron ali, a maquinaria, o personal, dos metros de tubería que se puxeron. Entende? Que era a súa función. Tamén, só faltaba para pues tubería, xa estamos en minoría, digo, en maioría, perdón, somos máis, pero somos menos no conxunto. Estamos pensando contra un cuadripartito dentro do Concello e fora, e dentro do partido. E dentro do seu partido. Yo lo daría de cartera, si es posible. Que non interesa conversar de algo. Oxe, que estamos aquí por rato. No, aquí hai que acabar antes. Pois está o tema por ustedes. Sí, verdad. Este es un reconocimiento Sí, pues vais a terminar. Estamos en cosas de parar. Estamos teniendo una parada. Claro, está alargando el tema, está alargando. Déxeme falar. Non lle interesa, pois é outra cousa, déxeme falar. Interesó mucho. Bueno, pois es que todo eso é Como se dice. non todo funciona como tú queres, gracias a Dios. Gracias a Dios. Gracias a Dios. E tampouco os meus compañeros son pagos para que les cuida da atención. No lo sé, lo sabrás. Non o son, que digo que non o son. Situación Non o son, non o son, para que se te esa bancada. Paremos dos, pero para separarse, Vicente. Para tocarse con una cara. Bueno, contestei o tema da manía, vale, que tiña que apuntar, eso levou un tempo. Quejas do servicio tamén contestei, porque aquí non consta queixas do servicio, nós tampouco as temos, vale, tampouco se fixo un apartimento, pediremos que se nos den as cartas cando se notificou esa empresa e que estaba facendo mal o servicio. Volvo a insistir, eu non podo falar se non teño a información. Eu podo dizer aos meus compañeros, eu non recibí a convocación do pleno, terei eu se recibí a pleno. En a comisión pedí que me se me mandara todo por escrito. Digo que constará tamén, a señora que secretaria me contará. Entón non me diga que non te debate. E cando veño e non asisto a unha reunión de ese calibre, e non podo asistir porque non me chega a convocatoria, fan unhas preguntas no pleno e non son de resposta porque dicen que non tiña convocatoria, pero as respostas terán que facer. Como alcaldesa terán que respostar. Terán que dicir como se contratou o CODIS, como se contratou, cuánto tempo tivo de exposición, non se exponiu, que proceso se ten que seguir para a súa contratación. O tema da seguridade das festas non vou entrar en debate, porque se cantemos, obrigan a falar. Eu xa dixen no seu momento que as festas se podían poner, pero total seguridade e un plan de prevención, a zona está. Non vou a seguir o debate. Se ustedes decidiron levadas para baixo e seguir agarrándose a unha cuestión de seguridade e seguir agarrándose a outras cuestións, eu vou repetir que non é certo. E se queren seguir así, pois seguimos así. Eu encima da mesa que hai bons gastos por esas festas. E o que lle dixen a portavoz do PSOE, que subiron outro día esta semana dun servicio municipal, é que defendeu precisamente o PSOE, que subiron prácticamente o doble, que son os gastos superfluos. Volvo a insistir, pues na limpeza de menores máis, a ver, había que ver si se podía aforar ou non, si se podía fazer conservación ou non. E, de feito, pediremos tamén os presupostos, entón, que se fixo mal, e a cuantas empresas se le pidió o presuposto, e que precios non digo. Ese era realmente o máis claro, supoño que a secretaria de esa documentación toda.
Que máis? Non, simplemente decirle tamén ao PSOE que, evidentemente, isto vai se pagar, porque isto é de maioría para afectar ao pago das facturas, e eu entendo que hai que pagarlas. Ahora, vendo que vin, e non aclarándose nada do que eu pedí, e utilizando unha excusa tan vana, tan banal, como que eu dicía María Guerra, cuando estoy pidiendo que os hospitalistas da factura, que son os 150 euros máis de servicio, pois vou votar en contra. Vou votar en contra. Para aprobar vostedes. Pero esta información tamén as ten vostedes, para revisar. Para revisar estas facturas, podemos revisar o goberno. Pois para a responsabilidade é súa. Tamén do que pasa neste concello. E se encarecen gastos, non se encarecen, se paga concurso, paga corresponde, se non se paga, e se fai o tema como hai que facer. Entón, eu o que lhe estou dicindo é non nos negamos a que se pague, evidentemente que non se cobre. Pensamos que vostedes van a aprobar, que van a votar en contra. Nos votamos en contra porque vimos estes detalles que non nos parecen normales, e porque a información que temos que estamos exponiendo e as explicacións que se nos dan non nos ajustan a la realidade. Entonces, vamos a votar en contra porque hai facturas que son dudosas por os ciudadanos. É porque se nos dixo que en determinada ocasión, que non recordarán, que usted non estaba, que un concejal firmaba os albanáns dunha obra, e pois aquí dixo que non había albanáns. Entón, hai unha contradicción. Despois vemos unha factura que non sabemos se cara ou barata, decimos que vamos a pedir o detalle, vamos a pedir toda a información para poder ter máis información disto. A ver se non se lo permite, porque esa outra. Despois dice que nos manda documentación e se lo pagamos. Bueno, nada máis que decir, acabo de debate. Teñen ustedes outro debate. Sí, yo como Álvaro va en analógico, por eso cuando decía... Cuando la alusiones, No vaya a ilusión, vamos a ver, hay un insulto para nenos. Ahora está en combate, pues tenemos un grupo de palabras... El exalcalde actual concejal Álvaro José Fernández va en analógico, porque dice que le hay que mandar los papeles. Es decir, un empresario que tiene compañero de seguros no sabe manejar. Vale, por eso a lo mejor... Eso no es una alusión, no, eso es no. Ahora me toca a mí. Vale, entonces yo le voy a recordar al concejal cuando era alcalde. Y le digo al resto de concejales... Hable para escribirlo. Me voy a sentar un momentito que terminar. Entonces, si va a analógico y pide que se le mande las cosas por escrito, pues bueno, probablemente no estéis enterados que las cuentas del 22 las hemos aprobado y eran las cuentas del anterior grupo de gobierno. Y las cuentas del 23 se fueron dictaminadas favorablemente con el voto en contra del Partido Popular. El Codillo y la empresa Manesí siguen haciéndolo igual que cuando Álvaro era alcalde. No hay ninguna otra modificación que no haya sido el precio de la entrada, pactada siempre en estos precios, ¿no? Por último, estamos en un reconocimiento extraoficial de créditos, que significa que facturas que se presentaron de forma administrativamente irregular, pero que obedecen a un trabajo realizado con independencia, o sea, de quién haya sido el empresario, pues hay que reconocerlo. En el momento de contratar, como esto, no hay contrato con este, sino misa, con el otro, pues conclusión. Hay que pagar, y repito, hay que hacer un ejercicio de responsabilidad, establecer el balance que tenemos, las cuentas que tenemos, y a partir de ahí, y si no nos escucháis, pero en analógico. En analógico. Te lo mandamos por Betafá. Lo digital, por favor, no me está el uso de la palabra, no soy de verdad, no soy alcalde.
Yo creo que... No, vostede foi alcalde, non está no uso da Ahora palabra. tengo que aguantar todo el respeto. Ninguén lle faltou respeto. Le pido, por favor, que respete o turno de palabra. É máis, vou pedir unha cosa que darle a palabra al portavoz do Partido Socialista. O que acaba de pasar agora, que usted se levante no medio dun debate, no que vostede está facendo parte é a primeira vez. E levo moitos anos nesta cuestión. Levo moitos anos en política, distintas administracións, non só isto. E é a primeira vez na miña vida que veo unha persona que se levanta da sala no medio dun debate. E isto explica moito. Vicente Espino levantado aí. No medio de la... Sí, Hombre, no, sí, ahora hay un partido. Y llegó a pedir, por favor, Ahora hay un partido. me llegó a pedir que respeten a la alcaldía. A mí se siempre me respeten a la alcaldía, por favor. Vale. Y a corporación. Ya sé que es complicadísimo. Un poco de respeto. Si me tengo que pagar por todo por Dios. Eu teño unha curiosidade. Cando din que non lles chega a convocatoria, non lles chega a ninguén, ni de vostedes. As convocatorias non ten que chegar. No hay debate. Non sei se esas... No puede responder. Vale. Está como una pregunta. No, é que xa en varios plenos sabe sempre mesmo de mí chegaba unha convocatoria das comisións, éramos varias personas, vostedes varias personas na mesma comisión, entón non vos informades entre vos, non vos chegan a ninguén, e só que non entendo. E quixera saber. É como se enteraron vos sempre, porque veñen a veces e outras veces non. Xa está, sí. Vale, te vuelvo a preguntar. No tema de las comunicaciones, eso es el papel, no sé qué, lo que dice a norma que hay que recibir de forma electrónica, de efecto a recibir, porque ustedes ven las comisiones de forma regular, e igual que puede acceder a convocatorias, si no accede usted, accede al compañero, esa misma documentación está. Ustedes tienen empresas, se relacionan con la administración de forma electrónica, y tienen que llegar, porque aquí no llegan todo. Con toda la secretaría, que se puede echar. Ahora, que ustedes ya no echan as comunicacións electrónicas non é tema, porque ustedes non están facendo nosotros. Entón, usted chegou aquí á comisión, xoves, sin un papel, vote máis. Voto en contra, esta vez é a segunda vez que vota en contra do rei, que inclúe facturas súas, que de verdade é unha cousa tamén que dá que pensar. Que o traballo que fixeron, estando vostede na alcaldía, que contratou vostede, que fixeron, entendemos, vote por segunda vez en contra de pagar esas facturas. Cada quen é moi libre de facer o que considere. E tamén está moi ben, porque está na posición, é moi importante facer contratos para as empresas, efectivamente, é moi importante facer contratos con as empresas e que os servizos que son prestan este concello de forma regular estean efectivamente regulados por el contrato. Usted gozaba de la alcaldía, por el motivo que fuera, decidió que muchos de esos servicios se podían prestar sin contrato, y este centro de salud específicamente, un servicio que estaba sin contrato, sigue estando ahora, o sea, cambiando, ¿no? Pero está muy curioso que usted ahora desde el cumplimiento o contrato. Y voy a dar un último dato antes de la votación, porque vamos a ir 45 minutos con réplica, básicamente. Y en la que sorprenda, no nos tenemos que dar cuenta a ustedes de cada cosa que hacemos, no nos tenemos que dar cuenta de lo que solicite por escrito en la medida en que tenga acceso a información, así lo hacemos de forma regular, en el día que damos, como todo lo presento por escrito, y que hacía falta responder, es decir, responder, y efectivamente, por rematar, no tema de poder. Aquí hubo una xunta de portavoces específica que duró unha hora, a que vostede non asistiu. Non existiu. Se entera de todos os eventos, non existe. De todas as comisións, de todos os plenos se entera, menos desa xunta de portavoces. Igual, hai que abrir un electrónico, hai que abrir ese electrónico aos concellos. Entón, que información do Código específica? Pregunte por escrito e lle plantearemos a información que queira. Agora, nos, o que non estamos é para facer o traballo. E se vostedes nas comisións, se mirar a documentación, sempre miran. Non nos podemos facer o traballo. Se vostede chega a documentación, nos pide que vostede diga que facturas se copian, nas copiar, e as pasa a secretaría, e nos le pasamos copias das facturas que queras revisar. Non hai problema nenhum. Para que non temos que facer o seu traballo. Vamos a proceder a votación. Votos a favor. Votos en contra. Vamos a repetir a votación. Votos a favor. Votos en contra. Este voto de calidad de la mayoría queda aprobado.
Estamos no seguinte punto do día que actividade de control, moción do bloque nacionalista galego por a falta de viatas na comarca de Valladolid, que estaba a presentou tamén no Consello do Barco, o Consello que foi aprobado efectivamente por unanimidade, e que veo determinada por unha carencia estructural que temos na nosa comarca, non só na nosa comarca, sino no conjunto do país, no que hai unha carencia de viatas, agora dos circunstancias que se xubilou, son unha persona que tiene esa titulación en atención primaria que está prestando este servicio en toda a comarca. Saben que na rúa temos unha persoa que atende as nenas, un especialista en pediatría, igual que a xente que está no barco tamén no centro de saúde, non especialista en pediatría, e ademais estes profesionais, tanto que están no barco como que están na rúa, teñen que repartir o seu horario non só no centro que están, no que teñen a plaza situada, sino que teñen o uso da rúa. Comparto con Diana e agora que está a compartir con o Centro de Barco de Valladolid e no Barco de Valladolid tamén a outra acuicultora que hai que fai este traballo que está compartindo con Carballeda de Valladolid. Como digo, estamos sendo considerativo no Concello do Barco, a proposta é son os puntos de acordo. O primeiro deles é instar a Xunta a que garante a gestión sanitaria en primaria para que non se den este distrito sanitario sexa exercida por especialistas en pediatría de xeito permanente, que se quedan por tanto as plazas vacantes de pediatría existentes nos distintos centros de saúde da comarca con personal desta especialidade e despois, no caso de que se aprueben os datos dados en el acordo do resto dos concellos do distrito sanitario de Valladolid. Por a miña parte nada máis, Bueno, nesta ocasión, como interferir en todo decir, que a nos salvo a nos, como repetí, non nos chegou unha moción, a nos deixou que chegou nos exclusivamente neste punto un documento do Concello do Barco onde a secretaria facía un certificaba pois estes puntos de acordo, non chegou a punto. Entón, non sabemos se o relata, pero por que non recibimos ninguna? Só recibimos unha certificación da secretaria do Barco conforme se había chegado a un acordo do Barco para estes puntos que se señalan aquí. Entón, vamos a aclarar si isto ven completo, si non ven completo. Eu respeto, que ven completo e completo. E eu que xa que funciona unha lógica, non sei fazer o meu traballo, que debo desempeñando 25 anos, non sei utilizar un ordenador. Bueno, pido por favor, para que non me levante e me respete. Entende? Porque se usted non me va a respetar, non me va a levantar. Eu levantei por unha cuestión de falta de respeto, porque considero que unha persona maior que usted é que Eu soy joven. Sí, é unha persona maior. Se non fora tan maior, igual non me decía o que me dixo hoxe. Entonces, usted a mí respeto. Eu, en contacto a mí, eu usted non lle faltei ao respeto en un momento do debate, ningún. O que sacou a conjetura foi usted, o que dixo foi usted, e o que se meteu comigo, se funciona ou non funciona en un momento novo, ou dixo que si o sabía, no, vamos a ver. Es muy cansado, de verdad. Mira, perdón, Fernando. Tiene razón. o que estou dicindo. ¿Qué voy a pedir? O que Voy a pedir. Fernando, por favor. Voy a pedir. Levanto un pleno. Entonces voy a pedir, primero, que guarden as formas, segundo, que non insulten, e terceiro, que se axusten ao contido dos puntos que se están a debater. Porque neste pleno, nesta corporación municipal, hai un regulamento de funcionamento que non estamos aplicando, porque queremos ser laxos nos debates, e creo que é bom que haxa liberdade no debate e que haxa tempo suficiente para as coñas, pero caramba, hai que axustar os debates e hai que ter un sentido de verdad. No sé, de educación. Sí, efectivamente. Entonces, ten a palabra el portavoz do Partido Popular e pido que debata todos os días de Estado e o que teña que falar, pues, vale. No, absolutamente nada. Eu o que quero decir é que non recibí, me parece que non recibí o documento completo, porque usted está falando unha moción e eu que vexo os puntos de acordo que conlleva a
Non sei se está ben enviada, pero está ben enviada. O que volvo a insistir é que, se queren corregir a documentación, mandan no lógico, acabou o problema. Mandan no lógico, acabou o problema. E con respecto, con a xunta de portavoces, se só me convocaron a mí, a xunta de portavoces, evidentemente, se eu non recibo a notificación... Axuste son. Axuste son. Vale. O que pasa é que non teño turno de réplica, os teño Sí, que ten turno de réplica, ten a segunda réplica. sobre o anterior, non. Sobre o anterior, non. Eu vostede dixo por encima da mesa cousa. Vamos a ver, eu de verdade, se teño que levantar o pleno, porque está sendo bastante incómoda. Bueno, o que llevou... No, espera un segundo. Vostede foi alcalde de 4 anos. Vostede coñece o ritmo, como se executan os debates nos concellos. Os concellos, na Xunta de Galicia, no Parlamento da Xunta, no Congreso, onde sea. A persona proponente e a alcaldía teñen a última palabra. Vostede tiene a última palabra para o alcalde e nadie te replicaba, porque tiña vostede a última palabra. Entón, por favor, vostede ten un turno, logo ten unha réplica e o que teña que decir. Bueno, con respecto, yo penso que é importante que o tempo e forma para que eu poda analizar como debido e non diga que eu non fago o meu traballo, volvo a insistir que non decidido unha moción, vale? Non vou decidir unha moción dentro de comunidade, non a decidir uns compañeros que non é que pode pasar, non a decidir, porque como non a decidir a decidir eles, pois eles son me aportar ou son decidido esta carta do Concello do Valle. Entón, eu non tuve lugar a interpretar e a estudiar unha vez este tipo de moción. Por o que eu sei, o que poden informar, as plazas de pediatría están sufrindo o mismo problema que están sufrindo a nivel nacional todos os centros de saúde e todos os centros médicos de España. Porque hai moitos pediatras, pero non haber pediatras non poden poder as plazas. A Xunta confusa esas plazas, a ver que votou o Rúa, porque isto xa se deu neste pleno en varias ocasiónes, nesta moción. Non hai especialistas. A Xunta convoca os especialistas, convoca as plazas e non se cubre, porque non hai de ir para aquí, ou non vai ir para aquí. Entón, é verdade que se subir a xente, é verdade que falta pediatras, e é verdade que a Xunta está traballando para intentar conseguirlos, porque está facendo os medios por que corresponden. De feito, está ponendo medidas alternativas, segundo o que dice, para cubrir. Cubren desde o hospital. No hospital, precisamente, convocaronse 3 plazas. Cubrironse as 3. Un pediatra quedouse, outro xa lle tomou posesión da plaza marchouse, e outro, que era unha pediatra, tamén con formación oncológica, tamén pediu traslado con un historia en Santiago, marchou para Santiago. Entón, se non hai pediatras en ningún sitio, están falando os medios para que vengan pediatras, evidentemente temos un problema, pero non se pode responsabilizar a Xunta dese problema, porque ustedes están gobernando no goberno central e están pedindo, ou estuvieron pedindo durante moito tempo, falouse neste pleno, a ampliación das plazas de que salieran máis mil por ano, e non se ampliaron as posibilidades de que salieran máis mil por ano, pois se non sale máis mil por ano, e hai baixas, hai fallecimientos, e hai xubilacións, e se está ampliando incluso a edad de jubilación dos médicos, que hai médicos traballando con 70 e 75 anos. Entón, que quere que faga? O sea, que os traigamos a punta de pistola ou que os quitemos a outra zona e como está máis mermada incluso que esta outra zona, ou que traigamos obligado, que sabe perfectamente que o sistema non o permite, obligar a un funcionario a prestar o servicio nunha determinada plaza. Eu sei que se están ponendo medidas, que se está facendo o posible. Entón, eu anticipo que, sin ver a moción, porque non la temos, independente unha resolución deste Concello de Valdeorras, que nós, que estando a favor, vou repetir, que parece que despois cambia a vontade, estando a favor de que se cubran as plazas de pediatría, de que haya máis pediatras, os máximos pediatras posible, de que os servicios sanitarios sea o mellor posible para os nosos nenos, e que nós paremos os medios tamén por a nosa parte para presionar o que faga falta ao respecto, que se cubran esas plazas, que feito, hoxe, fixemos incluso gestións ao respecto, pois non vemos encaído, non temos a moción, xa digo, non sabemos o cliente, non sabemos que moción vamos a aprobar, o único que vemos é que hai uns puntos aquí que dicen que están tratando de descontar ao Concello, non sei cuánto, e garantía de atención sanitaria.
da Xunta de Galicia. Nos vamos a votar en contra, e xa digo, porque entendemos e confiamos en que é un problema de falta de profesionais. É un problema de falta de profesionais non só en Galicia, sino tamén en outras comunidades autónomas, incluso algunas que están gobernadas por outros partidos que non son do Partido Popular. Entón, non nos queda ninguna duda de que a Xunta de Galicia estará concienciada, é un tema moi sensible e que queren que os nenos teñan o mellor servicio posible. Ahora, utilizar isto políticamente, cuando, o por lo menos díganlo ustedes, o sea, si tocamos una propuesta, ¿dónde hay pediatras? Para cubrir esas plazas, o mecanismo necesario para cubrir esas plazas e facer ese traballo, non votamos a favor. Non lo demostran, nos dicen, oye, mira, hai tal pediatra que está interesado en ir para Lugo, ou desta maneira conseguimos que vayan estes pediatras para Lugo, ou neste caso, o Banco de Obras. Pero si denos a información, para tener un tono de exposición, de digo, mira, pues hai que presentar sitio o expresión de frontero para que vayan pediatras. Non facer un canto al sol, que un brinde sobre el sol, dicindo que, bueno, que se demande máis pediatras e que se paga a demanda. Pues a demanda, eu penso que eles están implicados, e constame, de que queren que vengan pediatras e que teñen as plazas de pediatras cobertas, porque non van deixar de tener sin servicio. A ver, sí que é evidente que moitas veces non pode aquí tipos de emocións tratan de embargonar un pouco a situación. Eu vou poñer un exemplo analógico. Los pediatras están en la rúa desde el año 1986. No voy a decir la circunstancia por la cual vinieron. Yo la sé, me afecta personalmente. Fue comunicar una situación logística y el señor Orlando Saavedra, que era el director del Hospital Comarcal del Barco, lo entendió y salió a la pediatría. Es verdad que hay una crisis, no sé si de vocaciones o lo que sea, y que los médicos no nacen ni pediatras, ni oncólogos, y que el estatuto de la función pública pues también les da facultades para no aceptar las cosas. Pero el reiterar a las instituciones la necesidad de proteger uno de los principios fundamentales y de los derechos básicos, que es de la sanidad, desde que nacemos hasta que nos morimos, nunca está mal. Y voy a aprovechar, porque como aquí hemos empadronado todo, para decirle a Susana que yo solo me he levantado bien. Cuando hay luego siempre entusiasmo, que Álvaro siempre se dirige y yo no puedo responder. Pero no, si no menciona a la persona que no está Ella me mencionó. Estoy intentando, de verdad, muy mensaje siempre. Ruegos y preguntas. Pero no me sucede. Eu, en cuanto a sanidade, podo decir que sí que hai diferentes formas de xestionar. O Serga fixo mal. Cando sacaron a área sanitaria de Valdeorras, fixeron un daño terrible. Dixeron que si era mellor porque contrataba médicos para Ourense era unha forma de obligarnos a vir a Valdeorras, e era mentira. Non se avisamos, pero non se fixo caso. O que dice de pediatría, eu personalmente contactei con unha pediatra de Coruña, veo a falar aquí, era do barco, vivía en Coruña, veo aquí, digo, bueno, pois veño a traballar para o barco. E o contrato que se me ofreceu era de risa, mes a mes. É unha persona así, pois non está disposta a deixar a súa casa, alquilar aquí outra, un mes, e xa veremos se te contratamos por mes seguinte. Esta é a forma dos Sergas de contratar. Pode que estemos escasos de persoal, pero estáse contratando mes a mes, en urxencias que fai falta persoal, en traumatoloxía, en moitas especialidades. E iso está mostrado, porque os contratos están ás vistas. Podo desglosar un listado de que vos fagamos contratos. É un médico que ven desde a outra punta de España, e se lle dice que lle vai facer un bom contrato, chega aquí e lle fan mes a mes, baixe. Eso está clarísimo. E iso é como se está facendo a maior parte das veces. E logo dicen que lle busquemos personales. Non, xa lle buscamos e despois baixe.
Eu podo añadir algo. Que ten a ver con a moción. Venera fixo súa esta proposta, igual que se fai antes que chegan propostas de mocións de sindicatos ou asociacións, que se está votando estes puntos de acordo que aquí. O sea, logo que ven as exposicións de motivos da moción, son as exposicións que se votan, que son os que aparecen para que con o Concello de Barco e o Concello da Rúa. O sea, o Concello da Rúa é ir a Xunta da Galiza, insta a Xunta da Galiza a que garanta os servicios de policía nesta comarca. Porque unha comarca, e ya nesto saben, máis camisas moradoras, porque viven de primeira persona, pero somos unha comarca que pedimos a área sanitaria precisamente pola ubicación que temos no conjunto do país, polas nosas dificultades de conexión con o resto de Galiza, porque tardamos en chegar, neste caso, a capital da área sanitaria, que agora mesmo no Lourenço, pues temos unhas necesidades que probablemente en outras formas non poden ser de outras formas, entendendo que hai falta de profesionais en todas partes. E el traballo interno do Concello da Rúa implicarse en reclamar a Xunta que é a que ten que facer o traballo. Dice que lle digamos, non lle temos que dicimos a Xunta que non ten que facer o seu traballo, pero 16 anos gobernando. 16 anos. Entón, el traballo do Goberno de Galicia conseguir que esas profesionais nos postos de traballo. Portanto, temos, pero sí que temos a responsabilidade como corporación municipal de reclamar ese servizo seguro. Porque dixo Vicente, ahora mismo, o ano que empezou o servizo de pediatría na rúa, vostede que máis ou menos non tiña a situación, vostede viviu unha infancia, un concello no que non había pediatras. Coñecimos despois a existencia do pediatra, non? E agora estamos nun momento en que volvemos a ver desaparecer unha cousa. Tengo aquí 30 anos e non, estamos volvendo, pues, vamos a final dos 70. Entón, eu creo que ninguén, as ningúas persoas que estamos en a corporación municipal, que volver atrás nos dereitos o acceso a sanidade e moito menos dos nenos e das nenas que teñen necesidades específicas que moitas veces graves e condicionadas polas outras. Vamos ver. Sí, bueno, vamos a ver. Eu non digo que non se bienestar, que xa digo, nós que estamos traballando tamén fixemos unha posición de Grupo Popular. Eu o que digo é que invito a portavoz do PSOE a que pague unha moción, realmente, se iso quería hacer, traemos dar, que se pone por eso que pague unha moción do PSOE, e nesa moción especifique que o récord, que se o nós somos contratos, que é unha realidade, pois que ten unha moción dicindo que non se pode conseguir que a Xunta para ese tipo de contratos. Trae los papelitos de pues esta señora con este DNI, con este tal, y con millón, tal, a ver, yo pienso que a mí lo que me dicen no es eso. Dícenme que os médicos que están, de feito fixeronse varias modificacións para que, incluso primando, para que viñeran para esta zona, que foi pionera esa gestión por parte da Xunta para posicionarse incluso por anticiparse en el día de otras comunidades autónomas para que pudieran vir e tuveran unhas melloras con respecto a súa situación se viñen para un hospital comarcal. Por iso mismo, e iso é o que eu coñezo como comunicación palpable. E o que me dicen é que os médicos están moi ben remunerados, que vos necesitas, pois o médico pagas que ben, que é normal. Incluso médicos que están prorrogando o seu traballo de jubilados que están cobrando, pero unha barbaridade, porque hai xente que incluso dice que unha barbaridade, pois que din que estamos en servicio médico a ciudadanía, que pretende desaparecer, non queremos que desaparezca, nada entendo que esa palabra sea caída, que vai desaparecer, ou que non, é que non hai médico, non hai pediatras, e hai uns problemas de pediatría, de verdade. Ana, se tú tes esa información, a representas unha moción de censura, digo unha moción donde tú expoñas esos casos reales documentados, eu irei e votarei a favor para que non se ofrezca este tipo de contratos, porque primeiro se servicio. Ahora, se esa persona está ben onde está, comendo o que comendo, dice o que dice, ou pon como excusa, que non sei, non repetir, de que o mellor ten un contrato ou se conta a ti porque non veo, non sei, eso non podo definido porque non teño información. Pero eu que digo é, cambia a moción, vamos a outra moción, presenta a documentación
Eu, si está documentado, está tal, se iso é unha práctica habitual, non teña favor. No, o grupo popular non teña favor. Sin inconveniente ningún. Ahora, instar, xa lle digo, a mí consta, por eso non considero que sea insistir sobre o tema porque está facendo do BNG, sabe vostede perfectamente que é recurrente. Continuamente están co tema dos médicos. Continuamente temos un problema de médicos. E eu vexo que houve primeiro médicos de traumatología. Curioso que os traumatólogos non se conten. Pero si salen todos os días nas noticias da televisión, o sea, non é que hai problemas en toda España de profesionales médicos. En comunidades autónomas que non están gobernadas por qué. E todas queren o mellor servicios sanitarios seguramente para os hospitalares. Se houbera moitos médicos, non habría que prorrogarlle a jubilación aos señores para firmarlos para que se jubilen máis tarde e cobren máis como os médicos de toda a corporación. Pero é que se non señores, habría zonas que se estarían sin servicio, vostedes saben. Despois, con respecto á moción, claro, aquí estamos juntos, eu que preguntaremos se todos apoiamos a moción por parte general. O sea, non vemos o que dixo BNG no Concello do Barco, o que levou a xente a tomar esta decisión non que se ponía realmente cual era. O sea, se non teña ningún sentido. Cando facemos unha moción, pues, nos acuerdo non dicimos nada. Aquí a moción non está. Que se chegou no acuerdo do Concello do Barco. Entonces, nós non votamos en contra de que non se perdan as avenidas, votamos en contra de que non se perdan os servicios, nin que se perdan os servicios, nin se debe ao extremo de que perder servicios ou desaparecer servicios. Aquí, si comparamos, claro, con el anhelo, chegaron os cuidados, explicaron que sabían médicos, non lo sabían. Claro, penso que se avanzou nese aspecto. Eu pienso. Só de decirle que esos datos son secretos e non se poden poner. Nos, na xunta persoal do hospital, xa ponemos eso que le saben, que falamos entre xente que sabe o que fala, que se entende que que decimos é verdade. Pero eu aquí non se podo traer esos datos, porque temos o dereito de segredo dos nosos datos. Eu non se podo poñer aquí os datos de contrato da xente. Eso é ilegal. Únicamente podrías agora querer na miña palabra. Bueno, pois se pensas que minto, Como sei. eu digo que é verdade, porque o temos exposto nas xuntas de persoal do hospital. E ali os directores e os xerentes saben. Se a ti che digo outra cousa, se iso é dereito vosso quererme a mí ou quererles. Vale, Tomate, seguro que, no sé, en Cuenca hay muchos problemas hospitalares, y en Sevilla y en Coruña. Pero la responsabilidad de este Concello es ocuparse por los problemas médicos de este Concello, de este Concello. Y sí, ustedes van a votar en contra, le pediré a su jefe, porque van a votar en contra, específicamente. Digo para que quede claro lo que votan en contra. Vamos a hacer el voto de esta moción, vamos a favor, votos en contra, vamos a votar votos a favor, votos en contra, 5 votos a favor, 6 votos en contra. Estas son las 9.